tedes o gambario. Aquí ao lado as formigas. Están intentando buscar outra vez o oco. Bo día, como vedes, as formigas tamén se quedan na casa, salen solamente para continuar traballando. Ligadea que liaron, están facendo aí un niño novo e a raíña está dentro traballando tamén. Xa meteron algo de comida, meteron as larvas que tiñan e aí siguen. Por aquí andan as lambiñas, non sei se se ven por aí, alguna por aí no fondo. Aí hai unha de fondo. Vamos a mover un pouquinho. A Gorgonia sigue aí facendo o seu traballo, poñendo oxígeno na auga e gas, pois bueno, é un ecosistema, está totalmente pechado. As niñas témonos aí comendo, metéis en este espazo que hai aí do tapón.